Desde Onda Cero Radio, para comenzar a semana, está connosco don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Señor Verea, moi bos días. Un placer estar aquí. Imos falar de moitos asuntos, de convivencia na Praza do Toural. Imos falar tamén das fochancas na nosa cidade. Vimos de esta mañá visitar un taller de reparación de neumáticos no polígono do Tambre. Din que están a tope neste taller neumáticos Pájaro, pues que día e día tamén pues veñen moitos coches con problemas nos neumáticos provocados polo mal estado firme. Pero antes de nada me gustaría tamén coñecer a súa opinión con respecto pues esta situación que se está vivindo en Santiago, especialmente hoxe coñecíamos o caso a situación que está vivindo en Vista Alegre, no barrio de Vista Alegre, onde os veciños pues piden axuda ao Concello de Santiago, tamén ás institucións, para que tomen en consideración a proliferación de narcopisos que neste caso tamén en Vista Alegre están provocando serios problemas de convivencia. Señor Verea, como está vendo vostede este problema? Unha cuestión que repítese semana sí e semana tamén. Fai uns días coñecíamos o que estaba pasando en Alfredo Brañas. Bueno, pois agora exténdese a outra zona da cidade. E o que é máis preocupante, non hai ningún tipo de reacción polo goberno de BNG e de Compostela Aberta. Por qué? Porque non creen na seguridade. Non creen na policía, non creen na Policía Nacional, non creen na Policía Local, entenden pois que isto é unha cuestión que non vai con Santiago. E mentre se le siguen no seu mundo paralelo, pois a cidade entra nunha deriva de maior e maior inseguridade. Isto é unha apreciación dos veciños, dos cidadáns pola rúa, pero tamén dos datos estatísticos, que o están a decir. Cada semana, cada trimestre, cada ano, hai máis delitos, hai máis problemas de seguridade e non toman ningunha medida. E nos fomos claros, máis policía local e máis cámaras de videovixiancia. E tomarse en serio este problema. Hai que ser moi contundentes con todas as cuestións de seguridade. Me gustaría, señor Verea, que escoitara precisamente a esta veciña de Vista Alegre que deste xeito nos narraba a situación que están vivindo. Ela nos fala dende a rúa Rianxo, pero asegura que pues, o problema non solamente se estende a esta rúa, sino prácticamente todo o barrio de Vista Alegre. Yo en concreto, el viernes, llamé a la Policía Nacional por tanto trajín, porque me encontré una persona en el ascensor y bueno, tengo una niña y tengo miedo por ella. Y ella está con miedo, pánico, porque tiene miedo de salir de casa. Entonces la persona que vende estas sustancias pues hizo eco de que había sido yo, obviamente, y empezó, obviamente, en el portal del edificio a decir todo lo que habéis escuchado en el audio. Amenazas de muerte, ¿vale? Amenaza de muerte a una menor. Pido ayuda, que esto se viralice un poco y que por favor que no nos descuiden, porque a lo mejor la próxima noticia es que nos dan una puñalada en uno de los callejones. Lo acabamos de escuchar en la radio, lo acabamos de escuchar en Onda Cero, esta vecina Vista Alegre. Isto non se pode consentir. A alcaldesa, en lugar de dedicarse ao seu besamanos particular, ¿no? Esas recepcións protocolarias que está a ter no Concello, pois o que tería é que atender a estas necesidades tan urxentes e tan graves. Pouca esperanza temos, Ramón, o goberno, como digo, de BNG e Compostela Aberta, que xa ten dito unha e outra vez que a seguridade non é un problema para eles, non é unha prioridade, que todo o mundo está exagerando, que é a cidade tremendamente segura e, polo tanto, que os que denunciamos estas situacións, Partido Popular, pero os propios veciños, como acabamos de escoitar, como pasou en Santa Marta, como está pasando en Alfredo Brañas, como está pasando en Fernando III, en Santiago de Chile, cos PAFs, non deben de existir para este goberno. Bueno, pois volvo a repetir, menos besamanos, menos recepcións palaciegas e máis dedicarse a solucionar estes problemas. Eu recomendaría a alcaldesa que se achegara, díxeno moitas veces, por exemplo, un domingo ás 11 da mañá diante do Estilo, con dous rapaces, como temos que facer moitos, a ver que lle parece o que ve ali. A ver se volve a decir despois o luns na rolda de prensa
que estamos ante unha cidade moi segura. O que escoita a esta nai que acabamos de ter aquí nos micrófonos de Onda Cero. Sobería o fío deste asunto. Tamén os micrófonos de Onda Cero recollían estas declaracións de comerciantes, tamén os teleiros do entorno do Toural, da praza do Toural, onde a situación de novo se tornou nos últimos tempos tamén derivado de problemas de convivencia. Esta é a opinión do entorno da praza do Toural e da Rúa Nova. Yo quedé alucinado el domingo, no, el día lunes que lo vi. Y dije, joder, un tipo que sale con un cuchillo atrás de la gente y ya está en libertad. Pero es habitual los problemas de convivencia, desgraciadamente, aquí en la plaza en los últimos tiempos, ¿no? Sí, no, esto lleva toda la vida, esto siempre fue así. Ninguno de los gobiernos que tuvieron le pusieron solución y no tienen solución. Hace cosa de 3, 4, 5 meses más o menos, a un señor, uno de aquí de la hostelería, se le metió en el coche y entonces lo cogió justo. Y el chaval tenía más que decir, le sacó un cuchillo y le dijo, mira, lárgate de aquí porque te doy de hostia. Vienen aquí, los tengo echado y no considero que sea gente peligrosa, pero es gente enferma. Se pelean entre ellos porque están borrachos, no sé qué. Es más trifulca en montar espectáculos que otra cosa. Todos los días la misma cantinela, pasa 2 días, paran uno, vuelven a empezar y siempre igual. Las policía. A veces sí que hay que llamar a la local o tal, pero bueno, de momento nosotros por suerte no tuvimos que llamarles todavía. Sobería. Tremendo o que estamos escoitando, non? De todo, hai unha única cuestión coa que non estou de acordo, que trasladaron todos os veciños. Con que isto non ten solución. Claro que ten solución. Por suposto que ten solución. E a solución é un goberno que se tome en serio este problema. Por eso nos pedimos esa oportunidade, para demostrar que sí hai solución, que hai que ser contundentes, moi contundentes, con todas as cuestións de seguridade e con todas as cuestións policiais. Por suposto que ten solución, como teñen solucionado en moitas outras cidades. Ese mantra perigosísimo desta cidade, isto non se vai arranxar nunca, isto sempre igual, claro que non. E nos estamos pedindo esa oportunidade para demostrar que hai solución. Hai que gobernar con seriedade, hai que gobernar con solvencia, en cuestións de seguridade, hai que gobernar con contundencia. Bueno, pues estaremos pendentes porque es que claro, estos son problemas de seguridade, pero tamén de servicios sociais. Aquí entraría de cheo, entendo, verdade, o propio Concello de Santiago, non? Sí, pero sin esquecer a competencia en materia de seguridade. Porque o que vimos foi as imaxes que percorreron toda a cidade de un señor cun cuchillo nunha praza pública a plena luz do día, perseguindo a un veciño que estaba escapando coas bolsas do Freud, dali. É unha cuestión, por suposto, de servicios sociais, pero de seguridade. De seguridade. Entón, hai solución? Por suposto que hai solución, pero ten que estar nas prioridades. E cales son as prioridades da alcaldesa e deste goberno? Bueno, pois os besamanos palaciegos, as banderitas, as manifestacións do domingo e, bueno, pois atender aos seus amigos e colectivos. Con respecto á situación de baches, de fochancas, insisten dende o goberno local que debido ao mal tempo, debido ás condicións meteorológicas, pues, francamente complexo nestes intres arranxar o estado do pavimento. Pero bueno, esta mañana estivemos en Neumáticos Pájaro no polígono do Támero, di que día sí día tamén pues, veñen vehículos, me imagino que noutros talleres, evidentemente tamén pasará o mesmo, moitos vehículos pues, con problemas pois serios nas rodas, moitos deles derivados das fochancas. Mesmo, pois un ointe nos decía que esta fin de semana se deixou dúas rodas nunha tremenda fochanca que hai, por exemplo, na Rúa Lisboa, en Fontiñas, que mesmo tivo que ir a Policía Local de Santiago non fai moito a regular ali o tráfico. Como ve vostede a situación do firme na nosa cidade e se pode arranxar, mesmo aínda que tengamos este tempo tan complicado, non? Non como vexo eu, como está sufrindo toda a cidadanía. Nunca estivo a cidade nesta situación de desastre total. Nunca estivo a cidade con estes baches, con estas fochancas repartidas por toda a cidade,
cun nivel de profundidade perigosísimo. Decía Ramón que falastes con Pájaro, non? Con Neumáticos Pájaro, pois agora que están negociando orzamento, creo, non? Este tripartito de Partido Socialista, BNG e Compostela Berta, pois a mellor é o momento de que poñan un bono neumático. Un bono neumático para pagarlle a todos os veciños de Santiago que envíen as facturas ao Concello. Senón que nos las envíen a nós, que faremos, que sumaremos a cantidade de cartos que se están deixando os veciños de Santiago, os cidadáns, arranxando as rodas e arranxando os neumáticos. Unha tomadura de pelo. Unha tomadura de pelo. Porque un aspecto que non sei se é posible, decir, unha persoa que lle pasa unha situación como esta, que deixa as rodas nunha fochanca, que o que ten que facer? É dicir, lle lo abonaría o Concello ou non? Debería de abonarlle o Concello, porque ese gasto non é por culpa del. El vai tranquilamente pola estrada. O Concello ten uns buratos en mitad da carretera e reventas a roda. É o Concello que ten que asumir estes gastos, non? Por tanto, chamar atestados, facer a correspondente denuncia e despois pedir a reclamación ao Concello. Como poden botarlle a culpa a Choiva? Por suposto que agora non poden arranxar a desfeita que temos na cidade, pero un traballo que tiña que estar feito. E non deste brao pasado, dos últimos anos. Teñen a cidade completamente abandonada e cando chega un tren de borrascas, pois desastre absoluto. Agora ben, están nos escoitando moitos ointes agora mesmo. Que pensen, que se fagan a pregunta se algunha vez viron a cidade neste estado. Se algunha vez viron a cidade, as estradas, as rúas de Santiago, no estado de desmantelamento absoluto, e con estas fochancas, buratos, que cada un lle poña o nome que queira, como están hoxe en día, despois deste desgoberno absoluto de BNG e Compostela Berta, que, insisto, teñen outras prioridades, como decía antes, pois dedicar a eses besamanos palaciegos. Nos queda prácticamente un minuto, pero como ve vostede a situación, especialmente dos traballadores, entre 60 e 70 familias dos centros socioculturais? O Concello de Santiago, pues, yo lo contamos aquí en Onda Cero, está estudiando a posibilidad de sancionar a empresa Eulen. Como ve vostede todo o que se está vivindo, especialmente do punto de vista dos traballadores, insisto, entre 60 e 70 familias que levan meses sen cobrar? Tremendo, non? Un triste récord, un novo triste récord desta alcaldesa. Xa era a máis morosa de Galicia, xa era tamén a que, pois soportou máis perdas de empresas, a cidade máis sucia e máis escura que nunca, e agora pois pon sobre a mesa un novo récord, ter os centros socioculturais, as actividades dos centros socioculturais pechados, cerre patronal. Non vai haber actividades, xa non estábamos tendo, pero a partir de agora xa non vai haber actividades nos centros socioculturais. Cun problema grandísimo para as 60 familias traballadoras que prestaban estas actividades e que moitos e moitas seguían a facelo sin cobrar, pensando nos rapaces e nas persoas maiores que estaban atendendo, e todas estas familias, todos estes veciños, todos estes cidadáns que pagan os seus impostos para disfrutar destas actividades que chegaban a toda a cidade, ás parroquias, aos barrios, e que van a quedar pechados. Un novo récord deste desgoberno absoluto de BNG e Compostela Berta que están deixando a cidade nunha situación realmente gravísima. Pois don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Moitos asuntos quedan encima da mesa, se non falamos antes que posiblemente sí, o próximo lunes ten vostede unha nova cita cos ointes de Onda Cero. Un placer e un saúdo a todos os ointes. Moi amable.